Comeza a conta atrás para as festas de San Xosé, un evento que celebra a súa terceira edición e que ofrecerá gran variedade musical. A Asociación Amigos de Campo Longo levará a cabo dende o sábado ata o martes diversas actividades para todos os públicos. Todas as atraccións para nenos son de balde, todos os concertos son de balde, esa era un pouco a idea, que nadie quedara fora. Ademais, como non podía ser de outra forma, tampouco faltará gastronomía. Todos os días de festa haberá varios food trucks e o martes 19, o día de San Xosé, está programado o xantar tradicional de lacón con grelos e churrasco e a chocolatada popular. Temos tamén unha taberna tradicional galega que leva empanada, mexilón, croquetas, para que tamén o público un pouco máis adulto que non lle guste comer unha hamburguesa, por exemplo, outro tipo de comida, ou asiática, que teña tamén o seu espacio. Unhas festas nas que o máis importante é a diversión e o descanso dos veciños. Simplemente que a xente asista, que veña a divertirse, que hai unhas partidas de petanca que son interesantes, que o que pretendemos é que a xente e os rapaces sepan o que é ese xogo. E despois hai unha chocolatada para todo o mundo e para os rapaces tamén, que este ano se incrementará co parque infantil que hai ali. Música, obradoiros, xogos infantís, citas lúdico-deportivas e gastronomía. Todo está listo para que Campo Longo celebre as súas festas de barrio.